Xa estamos nesa época do ano na que as distancias se acurtan. O amor nótase máis que nunca. E a maxia fai único cada instante. Xunto a esas persoas que resultan imprescindibles. É o momento perfecto para compartir os mellores sabores e aromas. Unha nova oportunidade para crer no imposible. E deixar que a ilusión nos guíe nun novo ano. Abraza o Nadal na Coruña.